O 17 de febreiro dese ano, o Boletín Oficial da provincia publica a solicitude da Deputación de Pontevedra para a construción dun proxecto semellante ao actual. Aquela barbaridade queda paralizada e semellaba que sería comesta pola fame do esquecemento. É en plena década dos 90 cando as fantasmas do pasado volven a ameazar o río Umia. No 93 é adxudicado o anteproxecto para a construción dun encoro na vaxe tapiando o río. Co tempo saberíamos que este anteproxecto se baseaba en estudos xeolóxicos e xeotécnicos feitos en 1973. Era outono cando se coñece aquel anteproxecto e cando tamén se activa a resistencia veciñal. O documento estaba baseado noutro feito para o río Guadiana, en Huelva, nun hábitat, lóxicamente, moi distinto e cunhas características que nada tiñan que ver co val no que pretendían asentar esta presa. Estamos xa en 1996. Celébrase o primeiro dos actos de protesta, que consta dunha marcha cívica a Pontenova, na que participan máis de 500 persoas. O día 20 realízase un peche no concello de Caldas e comézase a campaña que nos levará até a folga xeral nos concellos de Cuntis, Caldas e Moraña. Quero botar a andar cara outra beira, deixa de me cruzar, la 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 la. Ten lugar o 15 de febreiro cun éxito rotundo e co peche da inmensa maioría de establecementos comerciais dos tres concellos. Ademais, contou co apoio institucional dos tres gobernos municipais e levou a Compostela a máis de 5.000 persoas que nutriron a primeira gran manifestación anti-encoro. A conciencia por parte da inmensa maioría da veciñanza era total. Malia isto, o 23 de maio a Xunta aproba a Declaración de Impacto Ambiental. Era o recoñecemento da fraude. O estudo pertencía a outro río e a outro hábitat totalmente distintos. Fora copiado literalmente dun proxecto semellante para un río andaluz. Agustín Hernández, daquela presidente de Augas de Galicia, solucionou, emitindo unha vergoñenta fe de ratas. Limítase a sustituir os topónimos. A indignación comeza a encher as paredes. En xuño de 1996 aparecen as primeiras pintadas de encoro non, que pasarían a ser parte da paisaxe. O 12 de maio de 1997, luns. 500 veciños boicotean en Moraña o levantamento de actas previas, trámite anterior á ocupación das terras. É salientável a negativa do alcalde de Moraña a acudir a este acto durante toda esa semana.
O 6 de xuño, Pontevedra acollería unha gran mobilización que daba conta de que a loita estaba moi viva. Un dos capítulos máis lembrados desas primeiras manifestacións é o do 11 de agosto. Os veciños concentrábanse diante do Instituto de Caldas contra o levantamento de actas de ocupación, igual que no maio pasado. A Garda Civil responde con violencia e carga brutalmente contra eles. A desproporcionada actuación provoca mesmo reaccións políticas de repulsa. Protexendo a quen incumpría a lei, mallan nos veciños que defendían as súas terras pacíficamente. A resistencia veciñal mantíñase firme. O 18 de setembro, un grupo de opositores boicotean e conseguen suspender un acto da Xunta no balneario A Cuña. Mentres, o alcalde de Caldas comezaba a afastarse do lado dos veciños. O 24 de outubro dese 1997 declara a un xornal que a loita contra o encoro está perdida. Aposta pola disolución da coordenadora anti-encoro e o remate das mobilizacións. Un mes despois, o 23 de novembro, unha manifestación ateigada demóstralle que os veciños non se ían render. O ano 98 comeza en abril, cando a Xunta publica oficialmente que a concesión por 50 anos do encoro do Umia sería para Cortizo S.A. A seguir, o día 17 comezan as obras. O verán trae a 7ª manifestación a Caldas e a primeira denuncia ante a Unión Europea. O 23 de outubro confírmase a admisión a trámite da denuncia que os 3 concellos presentaran contra os autores do proxecto. A victoria xudicial parecía máis posible que nunca. Ese 1998 remataría o 29 de decembro con outra manifestación, desta vez diante do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza. Chegamos a 1999, o ano máis intenso na loita veciñal. O 7 de marzo preséntase un informe da Universidade de Vigo, no que se demostra que a seguridade do encoro non está garantida plenamente. O 7 de abril, o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza declara ilegal a ocupación das terras por falta de xustificación da urxencia que a Xunta alegaba. Malia esta derrota parcial nos tribunais, a Xunta de Manuel Fraga despreza a xustiza e continúa coa desfeita. O 6 de xullo prodúcense enfrontamentos entre a policía e persoas que pretendían acceder ás súas propiedades na Pontenova e en Grixó. Os antidisturbios protexen a maquinaria que executa ilegalmente as obras e ocupa as leiras sen autorización. Dende o día 5, por quendas, os veciños organízanse para vixiar os traballos de ocupación que custodia a policía. O 14 de xullo rexístranse duros enfrontamentos e un total de 9 detidos. Ese mesmo día, o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza suspende o decreto da Xunta que declaraba a obra de utilidade pública. O día 20, outra veciña é detida por tentar impedir que continuasen unhas obras ilegais. O 30 de xullo, de novo, o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza dicta un auto no que se ordena a devolución das terras. Agosto de 1999 ben pode simbolizar o que foi a oposición ao encoro. Determinación e imaxinación a esgalla para manter viva a chama durante todas as semanas do verán. Seguiremos sendo a estirpe do povo galego. Fume facendo a idea de que ainda estamos en guerra.
linguas estranas cunha cultura allea. Quixeron acabar connosco, pero nós somos guerreiros. Nos temos a forza do aire, nos temos a forza do vento. E a bravura dun porco teixo. Teño un arrouto no corpo, teño un berro que non couto. Nos estamos en guerra, nos temos a forza do aire. Nos estamos en guerra, nos temos a forza do vento. Con todo, o 24 de novembro chegan as comportas á Baxe nun acto de cobardía, de noite e coa presenza de antidisturbios. En 1999 remata con máis violencia duns policías desbocados que o 31 de decembro volven a agredir salvaxemente as persoas que lles pagan o seu salario. O ano 2000 comezaría como rematou o anterior. Incansable a loita veciñal, que vía como as obras seguían avanzando e se achegaban ao seu remate. Non importa, agardarei polo albo dun novo día. Non importa, agardarei polo albo dun novo día. Que está conmigo a esperanza, fiando, fía que fía, ela fía, e eu confío no albo dun novo día. Non importa, agardarei polo albo dun novo día. Lai la la, la la, lai la la, lai la la, lai la, lai la la.
finais deste ano, a Xunta anuncia a entrada en funcionamento do encoro para comezos do seguinte. Sabíase que era inminente e a fractura do PSOE faise patente. As agrupacións locais de Cuntis e Moraña critican con dureza a Tobío, alcalde de Caldas, que estaba do lado da Xunta e contra os veciños. El tema del envase terminó el día de las elecciones autonómicas, punto. Permite para mí, sí, para mí, sí. Porque este es un tema político, no, y las elecciones le dieron una razón a eso. Porque ese día tuvieron el resultado que tuvieron y tenemos el envase ahí. Tú no sabes lo que votó. Fue un partido de consenso, un partido democrático, no una encarallada de la si Eduardo y Pepe pararon las palas en Moraña, ¿eh? Es igual, no hay problema, ¿tú me entiendes? Vale, ¿tú me entiendes? Vale, no digas que hacen. Bueno, pues que las paren ellos. ¿Tú me entiendes? Haz lo posible, joder. Sí, para que las paren ellos, que las paren ellos. Para mí, el envase es un tema que tengo cerrado completamente. Tú me entiendes, un tema, en este ayuntamiento el tema además está cerrado. Pero dime a la gente, porque la gente no piensa así. ¿Tú qué quieres? ¿Que vamos a estar 10 años así luchando por la pelea? O rollo do encoro ti podes traballar aí, eso si queres. Podes utilizar a caseta. Non perjudicas a nadie, solamente perjudicas a dragados. Podelo volver a abrir despois cando o dragado se marche. Eso unha. Dúas. Podes paralizar aí porque tes un informe que te di que non teñen os informes. Que traballo te costa intentarlo? Non te van a votar por eso. É un detalle, solo un detalle. Está falado. Vale, muy ben. Entonces, que detalle vas a ter? No. Sigue igual. Non vas a ter ningún detalle. Estamos esperando ese requerimiento da Xunta e según que digan, actuarase. Según que digan ese requerimiento da Xunta, actuarase. A proba de que o asasinato estaba a piques de consumarse son os feitos de febreiro daquel 2001. O día 5 e seguintes daquela semana, a UTE Dragados Abeconsa, encargada das obras, e máis un total de 50 efectivos da Garda Civil ocupan ilegalmente unhas propiedades que non foran nin vendidas nin expropiadas. Os efectivos policiais protexían aos infractores, aos vándalos. O Tribunal Superior de Xustiza escolle a data do 23F para asestarlle outro golpe á Xunta, ditando a paralización dunhas obras que estaban xa rematadas. Pero como os golpistas estaban ao mando, xusto un mes despois, o 24 de marzo, Cuíña, Hernández e Tobío pechan as comportas do encoro do Umia. A importancia, señor alcalde, veña para aquí, a importancia que ten que o antes posible poidamos cerrar as comportas, pero fago responsables absolutamente os que os opuxeron hasta de agora, porque non lles importou para nada os veciños de Caldas, si lles importou facer política baixa, política desa con letras minúsculas como os temos dito a veces. E o señor alcalde que diga o que lle parece. Por tanto, eu apoio todo. Se usted está de acordo, imos cerrar polo menos aquelas dúas bocas que están por desagües de fora. Por desagües de fora. Imos cerrar. Estou completamente de acordo. Suporá menos de auga ou máis auga embalsada? Pois un descenso de 40 metros cúbicos por segundo de caudal. 40 metros cúbicos por segundo. 40 metros cúbicos por segundo, que son... Descendería o caudal. 40.000 litros segundo descendería o caudal solo con que cerremos. Enchería máis o encoro. E esa decisión vou a tomar ahora mismo e o señor alcalde respalda. Pero con respaldo ou sin respaldo, eu tomo. Onde están as máquinas? En poucas horas afogaban a propia ponte do Areal e unhas terras que roubaran.
unha parede de 160 metros de longo por 36 de alto, cunha capacidade de 6,15 hectómetros cúbicos, 6 km de longitude e 1.298 millóns de pesetas, poñía as augas de todos ao servicio dun só. Contra todos e para un. Unha loita veciñal exemplar vía como as garantías para a cidadanía son outra falacia deste sistema, que antepón o negocio privado á propia razón e á xustiza. O capítulo máis vergoñento e humillante desta historia estaba aínda por vir. O conselleiro de Política Territorial e Obras Públicas, Xosé Cuíña, obtería outra victoria máis en forma de foto para a posteridade. O 21 de abril organiza unha excursión en Zodiac polas augas do Encoro. Na farsa, acompáñano os seus compañeiros de partido e mailos alcaldes de toda a comarca do Umia. Era a certificación dunha tradición histórica. Aquela cacicada provocara divisións de novo no seo do propio PSOE, por exemplo en Cuntis, que se desmarcara da actuación de Eduardo Rei. Nesta orxía de promesas, Cuíña atinxe o máximo grau de desprezo polos veciños, presentando o 1 de agosto en Moraña un vídeo no que explicaba as bondades do Encoro. Contiña o proxecto de acondicionamento da zona afectada, cun orzamento de 500 millóns de pesetas. No contorno do Encoro faránse distintas actuacións. Unha delas reducirá as chamadas bandas áridas, zonas desprovistas de vexetación que se forman no litoral dos Encoros debido ás constantes oscilacións de caudal. Para contrarrestar este efecto, por debaixo da liña de inundación instalarase un talude cuberto cun material xeotéxtil. Así se evitará que a capa vegetal sexa arrastrada polas augas. Sobre os taludes transplantaránse solos de bosque de ribeira original e especies adaptadas, en especial o ameneiro. O de Caldas será o primeiro encoro de Europa onde se aplique esta técnica, que permitirá a subsistencia de animais como a lontra ou o merlo acuático. Un dique que se construirá aproveitando a estructura da ponte que comunica Grixó con Vilabar permitirá diminuir ata un 40% a erosión das ribeiras, porque reducirá as oscilacións de caudal. A auga encorada neste punto, que cubrirá un espacio de 21 hectáreas, será un lugar seguro para a navegación a vela. A ponte sustituirase por un novo viaducto. Pero será no Aguiuncho onde nacerá a principal zona de esparcemento do Encoro. Empregando materiais autóctonos, crearase un área recreativa con embarcadeiro e almacén para embarcacións, un centro social para pescadores, pistas deportivas e merendeiros. Unha piscina natural integrada no Encoro permitirá o baño aínda co nivel das augas este abaixo. A integración do Encoro no seu entorno
culminará cunha rede de camiños que permitirá percorrelo a pé, da cabalo ou en vehículos. Encoro tamén garantirá o abastecemento de auga a unha poboación de máis de 160.000 persoas. Servirá para que o río manteña sempre na súa desembocadura un caudal ecolóxico de 1000 litros por segundo, mellorando as condicións ambientais do espacio Umia o Grove. Engadirá calidade de vida aos veciños de Caldas ao actuar contra as crecidas do río. Encoro é xa un novo marco de futuro para as xentes do Umia. Galicia, un novo país. O encoro estaba construído, as terras anegadas e sen pagar a maioría delas, e os alcaldes traizoaran a un pobo valente que dera un exemplo de resistencia. Aínda así, para os optimistas seguía habendo motivos para a esperanza. En marzo de 2002, a Unión Europea abre expediente ao Estado español polo incumprimento dunha directiva europea en materia de medio ambiente, debido á construción do encoro do Umia. En marzo de 2003, o Tribunal Supremo ratifica que a ocupación das terras por parte da Xunta fora ilegal. Con todo, as garantías democráticas non funcionaron. Estes meses foron transcorrendo entre reunións inútiles dos alcaldes con responsables da Xunta. Pretendían repartirse fondos e vender fume a xeito de promesas que xa ninguén cría. Agora a loita centrábase en tratar de cando menos conseguir que se pagasen unhas expropiacións, que en realidade non o foran, senón roubos. En outubro de 2004, así o volvía a ratificar por terceira vez o Tribunal Supremo. A loita contra o encoro volvería a reactivarse en 2006, cando as análises a raíz dun accidente nunha factoría química de Caldas revelarían que o Umia contiña a alga tóxica microcistina, que tinguía de verde a auga encorada. Como dis? Microcistina? É unha toxina producida pola proliferación das cianobacterias. É a máis implicada no envelenamento de animais e humanos. Producen alteracións gastrointestinais, reaccións alérxicas ou irritación. Se o consumo é crónico acaba na morte do afectado. O seu hábitat máis propicio son as grandes concentracións de auga encorada. De acordo? Unha resolución do Concello de Caldas instaría á Xunta a valorar a posibilidade de demoler o encoro, tendo en conta que o goberno galego estaba agora en mans da coalición PSOE-Bloque. O verán de 2007 de novo tinguiría de verde a auga, atraendo a atención de todos os medios de comunicación, mesmo a nivel estatal. A Consellaría de Medio Ambiente activaría a alerta máxima por esta causa. En decembro deste mesmo ano, a Consellería de Medio Ambiente instala unha boia para o seguimento en tempo real do estado da alga tóxica. Sentindo a tua excitación, tan disposta a compracer os meus soños. A situación de alerta por contaminación é unha constante de todos os veráns,
dende a primeira vez que se detectara. Se en xaneiro do 2008 se retiraba do verán anterior, en setembro outra vez a cianobacteria pinta de verde a auga. Augas de Galicia volve ter unha idea en outubro e adxudica un estudo por valor de máis de 150.000 euros que nunca chegaría a coñecerse. En marzo de 2010, a Adega pide a demolición de encoros obsoletos e inclúe, entre eles, este do Umia. En maio, os concellos afectados solicitan ao goberno galego, de novo en mans do PP, a limpeza do vaso do encoro. En xullo, a toxina verde volve a aparecer, mentres a Xunta teima en negala. En agosto, o PSOE de Moraña sorprende pedindo a recuperación do vídeo da vergoña, no que Cuíña, xa falecido, prometera unha serie de actuacións das que case ningunha fora levada a cabo. Medio Ambiente comeza a limpar as marxes da auga encorada, uns traballos necesarios, pero que non solucionarían o problema. En setembro e outubro, os niveis de contaminación atinxen máximos históricos e as medicións falan do nunca visto. Unha densa e pastosa capa verde cubre toda a superficie da auga. Bátense todos os rexistros e colapsase a depuradora de auga de Caldas, vila que fica unha vez máis desabastecida. A oposición veciñal reavívase e os colectivos da zona claman pola demolición como única solución, versión apoiada polos expertos. Paremos camiños marxinais. Para que queremos comprensión? Para que queremos comprensión? Para que queremos comprensión? O 2 de outubro na Presa da Baxe, o 5 de novembro en Caldas e o 20 en Cuntis celébranse actos que conflúen nunha mesma reflexión final. As medidas que se están tomando constitúen un gasto inxente que non aborda o verdadeiro problema. A situación torna ao ámbito político institucional. O BNG leva o problema da contaminación ao Parlamento Europeo, mentras que no Parlamento Galego o PP frea iniciativas tanto do PSOE como a do BNG. Serei como cada noite o vixiante, faro da frole eterna do noso amor. Fuxiremos desta historia de costumes e respeto. Abriremos a gaiola de amor e sexo, gritando silenzos, aferrando. O 5 e 6 de xaneiro de 2011 prodúcense enchentes que colapsan Caldas e que danan as tubaxas da depuradora, deixando de novo a vila sen auga potable. O conselleiro de Medio Ambiente insiste en presentar o encoro como imprescindible para evitar males maiores. O 28 de marzo preséntase o Plan Umia, que supón un investimento de 22 millóns de euros e que realiza unha análise que evita cuestionar o encoro como problema. Acusa as actividades agrogandeiras e o mal saneamento de achegar nutrientes nocivos que provocan a alga tóxica.